basura, basura, basura. O conflito empezou hai 10 anos. A señora tiña un portal, a vía pública, esa señora cerrou o portal, fixo un comedor ilegal, que quede claro, empezou a pasar da carretera general pola dun familiar meu, pola horta dun familiar meu. E deixou-na pasar, hasta que se cansou. Se cansou, cerrou, foi ao xulgado. O xulgado dalle 3 metros a ela, e ela non entra. Non gira. Entonces é verdad, quedou sin poñer o coche en ningún sitio. Teno que poñer na vía pública, ten un porche aí precioso, ustedes van a ver. Echaronme o paso, primeiro cunha tranchera, depois cunha columna, e logo, pois, houve xuicios e detrás de xuicios. Entonces, pois, nós deixamos os coches polo camiño, como é de comprender, non podemos entrar á casa, que temos un garaje de 4 coches, entonces eu sempre deixaba o coche ali, que estuvo 12 anos ali, aparcado un pouco máis arriba dos contenedores, e resulta que nunca houve nada, non? Tuvo 3 anos poñendo aquí, frente ao meu portal, co coche, por favor, saca o coche, por favor, paquetaronlle unhas cuantas multas, comes con pan de millo e punto. Fomos ao xulgado, o xulgado dixo, en 120 metros raya amarilla e señales de prohibido aparcar por un lado e por outro. Acabou o problema. O meu está acabado, pero hubo que ir ao xulgado. Pero tuvo 12 anos o meu coche aparcado e nunca houve accidentes, nunca houve. E eles podían entrar e salir perfectamente, pero por capricha, como son tan ruins. Esa finca que está aí ao lado desa casa, esa finca que hai aí, toda para baixo, esa é dela. Iso é ser malo, pero con ganas. Ainda che chama o que non hai cada vez que te ve. Pincharonme rodas, tuve que cambiar unha roda nova porque me escarallaron. E despois nunha roda puxeronlle 2 clavos. Xa foi mala toda a vida. Mobilidade reducida, ten a mobilidade reducida na lengua. Aí, a min, de verdade, poñerme onde me poñía, se me pon un pouco máis abaixo, xa non me molestaba tanto. E eu deixaba o camiño, entendes? Pero mesmo o portal aí, frente ao portal, onde te tocaba os nabos. Isto é un sufrimiento, porque hai xente que nada en veneno. Eu penso que afoga con veneno. En esta situación é dar con veciños así que teñan tanto veneno no corpo.